Coa chegada do inverno, o monte galego cambia de ritmo e tamén o fan os seus habitantes. Entre eles, o xabarín, un dos animais máis resistentes e adaptables da nosa fauna. Durante os meses fríos, a alimentación dos xabaríns vólvese máis complexa. A neve, a xeada e a escaseza de alimento obríganos a percorrer grandes distancias na procura de comida. A súa dieta baséase principalmente en raíces, bulbos e tubérculos que desenterran co seu poderoso fuciño, removendo a terra en busca do que queda oculto baixo o chan. O fuciño do xabarín é unha auténtica ferramenta da natureza. Forte, alongado e moi sensible, permítelle detectar alimentos soterrados grazas a un olfacto extraordinariamente desenvolvido. Con el pode levantar pedras, romper terróns duros e mesmo escarvar en solos xeados, deixando tras de si as características zonas removidas que delatan o seu paso polo monte. Os xabaríns adoitan desprazarse en mandas, especialmente formadas por femias adultas e as súas crías. Estes grupos manteñen unha organización clara e unha forte cohesión, o que lles permite protexerse mellor do frío e dos depredadores. Os machos adultos, máis solitarios, só se achegan ás mandas en determinadas épocas do ano. Dentro da manda, a procura de alimento é un traballo colectivo. Mentres uns escarban o chan, outros permanecen atentos ao entorno, alertando de posibles perigos. Esta colaboración resulta clave para superar os meses máis duros do inverno. Tamén aproveitan os froitos secos que quedaron do outono, como castañas, landras ou noces, fundamentais para manter as súas reservas de enerxía. Cando o alimento natural escasea, non dubidan en achegarse a prados, leiras ou zonas cultivadas, o que ás veces provoca conflitos co ser humano. A caza abre unha fenda no delicado equilibrio das mandas. Non só desaparecen individuos, tamén se rompen vínculos, camiños aprendidos e coñecementos transmitidos de xeración en xeración. Cando cae unha femia adulta, a manda perde unha guía, unha memoria viva do territorio. As crías, aínda sen experiencia necesaria, vense obrigadas a medrar antes de tempo. Cambian os seus hábitos, móvense con máis cautela e tamén con máis incerteza. O monte, que antes ofrecía refuxio, convértese nun espazo de alerta constante. Ante esta presión continua, moitas mandas modifican os seus desprazamentos. Buscando tranquilidade, comezan a achegarse aos límites das aldeas e dos pobos onde a presenza de cazadores é menor. Non é un movimento natural, senón unha resposta ao medo e á necesidade de supervivencia. Nestes espazos humanizados atopan, ás veces, alimento doado e zonas onde descansar sen tanta persecución. Pero este achegamento ten consecuencias. Aumentan os encontros co ser humano, os danos en hortas e leiras, e tamén os conflitos que xorden da incomprensión mutua. O paradoxo é claro, ao fuxiren da caza, os xabaríns acaban máis visibles ca nunca. A súa organización social vólvese máis fráxil, os grupos fanse máis pequenos e máis nerviosos, e o equilibrio do ecosistema segue alterándose. A pesar de todo, o xabarín resiste. Reorganízase, aprende novos camiños e continúa adaptándose a un territorio cada vez máis fragmentado.